Ben, vou a facer un pequeno vídeo falando do punto 6.1, implantación de Docker, de contenedores con Docker. Simplemente unha cosa máis básica. Se nos acordamos que estamos facendo nesta unidade, pois estamos, instalando contenedores. Dentro dun contenedor instalamos Apache, arrancábamoslo, configuramos virtualhost, etc. Podíamos parar o contenedor, podíamos arrancalo, pero estamos sempre traballando na nosa máquina na que estamos traballando agora. Se eu quixera facer unha configuración que fora máis grande, máis compleja e quixera replicar esa instalación entre outros equipos ou pasarlle a outra persona ou o que fose, pois hai todo un proceso para poder crear imágenes nosas. Que é iso? Nos cando creamos un container, nos descargamos unha imaxe Ubuntu 24, Ubuntu 22, a que nos dá gana. Se esa imaxe non está no repositorio, descarga ao noso equipo local, e despois a partir de aí nos creamos o container. Bueno, pois podemos facer unha imaxe cunha instalación ou configuración xa propiamente feita nosa. Aquí tedes unha serie de pasos que nos explica no material. Temos primeiro facendo unha man, despois temos un Dockerfile. Dockerfile xa vimos algo, xa explicamos un poquinho o que iba na primeira unidade, un ficheiro que nos crea todos os pasos, vale? Non me ten demasiada importancia esta unidade, sobre todo a última parte de publicar na imaxe, necesitades ter unha cuenta en Docker para poder guardar isto na nube, poder descargala, pero bueno, a nos esta parte nos interesa. Sí que vou explicar un poquinho o proceso. Entón, o proceso vamos a facer, temos un documento de apoio que vos fixen, vale? Pero simplemente a parte introductoria o que nos interesa, vale? Entón, que o que estamos dicindo aquí, deixadme con isto, poñémoslo así, vale, temos outra vez o noso Docker, vamos a empezar como se tuéramos unha cousa moi básica, vale? Vamos a supoñer que queremos facer o que nos manda na práctica, que é definir un container. Bueno, pois vou a definir un container novo, voulle cambiar o nombre, en vez de poñer este, porque este o estamos utilizando antes, Docker PS non teño nada en ejecución, se vos acordades, Docker menos sol, dime todos os que temos, e teñamos por aí o Docker My Apache, que é o que teñamos configurado do outro día, me parece. Vale, miramos por aquí, e vai nos decir se temos o My Apache. Bueno, tamén o podemos borrar. Docker RM, e se xa nos perdemos, xa empezamos de cero. Apache, non sei que acabo de poñer mal, está mal. Docker RM, Apache, eso xa nos debe borrar o container ese. Se facemos docker ps non está en ejecución, evidentemente docker ps menos all vai nos decir que ese container xa non está. Empezamos, entón vamos a crear un container como se empezáramos de principio, vale? Vamos a ver se a sintaxis esta nos funciona. Se hai algún error na sintaxis, casi sempre por espacios ou cosas raras que temos por aquí, vale? Docker run, en iterativo para que me genere unha versión 24, Ubuntu 24. O seguinte paso, como sabemos sempre, entramos na shell, entramos no container, perdón, ven sendo o mismo. O que facemos sempre, xa estamos dentro do noso container, vamos a facer o que estamos facendo agora, supoñendo que queremos distribuir ou crear unha imaxe xa con Apache instalado. Vale, esperamos que nos acabe, agora vai tardar un poquinho máis porque esta máquina non é como o caso anterior, o sea, xa temos cosas que actualizar. apt menos y Apache 2. Bueno, perdón. Vale, instalamos o Apache 2, así o básico, mas instalamos tamén o Nano. Bueno, instalación básica de todo. Vale, reiniciamos o servicio Apache. Supónse que debe estar arrancado. Podemos arrancar un localhost, vemos que nos está respondendo o Apache. Esto que se lo hemos repetido en esta unidad bastantes veces, ¿vale? Esperamos que nos arranque esto. Localhost. Esto está de antes, vamos a arrancala. Ahora xa temos o localhost da noso container de ahora. O que nos diga agora vamos personalizar, moi básico, vamos personalizar a página de inicio, simplemente para saber, bueno, vamos a facer de outra forma, porque senón levar máis tempo. CD, vamos a bar, vamos a HTML, teño aquí o index, eu o que vou facer con isto é, para non ter que borralo, vou a mover all.html,
movemos o disco e agora sí que creo o disco nano index.html. Podemos meter o código se queremos. Simplemente para cambiar a página, vale. Copiamos o texto, pegamos. Bueno, collemos símbolos raros, temos que ter sempre cuidado con esto, entonces casi o escribo e acabouse. Vale, quería que isto se movese para a dereita, para aquí, vale. Escribimos etiqueta, total é un minuto. Isto non facendo con nano, podes utilizar cualquier outro editor que sea visual, vale? Non nos leva nada, poñamoslle, pois non sei, DAO. Cerramos etiqueta. Simplemente para que vexades que cambiamos, modificamos a pantalla. Ampliamos a estructura, vale. Esta línea sola, bueno, copiar directamente, si esto sí que debería deixar copiar. Vale, vou cerrar HTML. Vou agardar o archivo. Vou arrancar o localhost. E vemos que xa me está poñendo a nova página, vale? Vemos que xa nos modificou. Entón, nos agora vamos a supoñer que noso que temos aquí xa temos a nosa instalación, xa temos un container, neste caso moi básico, que ten un Apache instalado, e fixemos unha pequena modificación no Apache, pero, bueno, isto é o básico, poderíamos facer con un container con unha configuración moi grande. Salimos do container, estamos fora, se facemos docker ps, vamos ver que o noso container está funcionando, vou no parar, chamámoslle my Apache, tédolo aquí, bueno, está por aquí, my Apache, vale? Vou parar o docker Apache, entón agora é cando parar o Apache como se facemos a comparación con máquinas virtuais, como se as máquinas virtuais acabades de facer unha configuración, instalar o que querades e queredes, o que queremos facer é como se na máquina virtual quixerades facer crear unha OVA dunha instalación, unha configuración da vosa máquina virtual para despois exportala, ese ficheiro OVA, leválo a outro sitio e importalo noutra máquina. Pois é aquí o mesmo. Ahora eu quero crear unha imaxe desto, vale? Quero que crear unha imaxe, igual que se fora o Ubuntu 24, pero agora vai ser o Ubuntu 24 que vai ter xa instalado o Apache. Convertimos o noso contenedor nunha nova imaxe. Unha sintaxis como esta, salvo errores, deberíanos generar. O que lle poño na parte dereita é o nombre que lle vou dar a esta imaxe. Vou poñer docker, commit, my Apache. Este é o container que vamos a facer a imaxe e este é o nome que vou dar a imaxe. Se isto non hai errores, se lle doy enter, vai tardar un poquinho. Vale, e acaba de generar unha imaxe. Se nos acordamos, cando poñamos docker images, estas son as imaxes que nos teñamos descargadas xa no noso repositorio local, o Ubuntu 24, porque eu xa utilicei o 22, o Blat, este non sei que, e tamén aparece agora a miña imaxe como unha imaxe normal e corrente, como imaxe normal e corrente do Ubuntu, só que este Ubuntu 24 foi na que partín na que xa instalei Apache, vale? Isto é unha imaxe. Esta imaxe, se ora quixera crear un container a partir desta imaxe, é dicir, se ora eu quero, vamos a poñernos a situación, por exemplo, aquí xa teño unha imaxe con Ubuntu 24 no que instalei Apache, eu quero partir desta para facer máis cousas, pero esta quero deixar estar aquí sin tocar. Bueno, pois ora podo crear un container novo que utilice esta imaxe con Apache 24. Creo container novo, nese container novo podo crear os meus virtual host, podo facer o que queira, e podo seguir traballando sobre ese. Que quero crear outro container distinto? Porque quero facer outra cousa, quero instalar, que sei, Tomcat ou que me dé a gana. Pois, bueno, vou arrancar este onde xa teño Apache e instalo o container. Aquí o que nos fan agora nesta parte, se queremos crear un novo container que xa utilice esa imaxe que acabo de facer, copiamos o código, algo como isto, pegamos, ejecutamos, utilizou a imagen, fijadvos que xa entrei dentro da, como se chama, dentro desta imaxe, xa estou nunha imaxe, e máis, se eu aquí quixera xa arrancar service Apache dos start, se eu quixera arrancar, debería arrancar, e máis, o localhost xa estaría respondendo tamén. É dicir, se agora sallo fora e fago un docker ps, vai me dicir, porque eu parei, vale, perdón. Bueno, o importante, volvo a arrancar outra vez. Aí está, estou creando outra vez nova. Agora dime que non, porque xa está creado. Vamos a cambiarlo, vamos a facer outra vez docker test, vou poñer test 2. Vou a crear outro test, vale? O importante é que vexades que utilicei a imaxe que tiño o meu Apache, arranco aquí, o que acabamos de ver un minutiño, e xa me está funcionando Apache. Por que? Porque partín dunha
imaxe que teña xa Apache configurada. Con esta que agora faría aquí os cambios que quixera, por exemplo, agora aquí implemento un virtual host e volvo a crear outra imaxe se quero. Vale, temos aquí a sintaxis para salir, temos as sintaxis para parar e para borrar estas imaxes. Podo poñerlle unha etiqueta a esa imaxe, pero isto xa estaría pensado para cando subamos esta imaxe que acabo de crear ao Docker Hub. Docker Hub era un recurso que había web que se vos registrades aí podedes subir as vosas imaxes. Cal é a ventaxa? A ventaxa é, de feito, isto non o vou facer, vale? Nin necesitamos para o noso curso. Pero bueno, que sepades que podemos subir as imaxes a Docker Hub, que é un repositorio. Nese Docker Hub tedes que estar registrados para poder usalo. É como se fora un drive onde guardades as vosas imaxes, pois chegades á casa, dades a descargar e descargades a imaxe na casa que fixestes aquí no traballo. Vale, non tedes aquí os pasos, pero esta parte a mí xa non me interesa. O que sí que me interesa é que pode ser interesante que sepades facer isto, crear as imaxes de puntos concretos. Sei que as instalacións que facemos hasta ahora son moi cortas, pero bueno, está ben, ao mellor. É o mismo, non sei se unha vez fixestes, pero é o mismo que se estades con VirtualBox, estades facendo unha configuración grande, facedes instantáneas. Se vos acordades no VirtualBox, hai instantáneas que parar a máquina neste momento para seguir, por se hai problemas volvo para atrás. Isto podíamoslo pensar igual. Eu instalei Apache, creei unha imaxe desa instalación co Apache. Despois configuro o VirtualHost, creo outra instalación, outra imaxe do meu VirtualHost xa configurados. Todo este proceso que se fixo así, o mismo que nos pasaba na unidade 1 cando empezamos a ver o que era o Dockerfile, bueno, poderíase facer perfectamente con un método, bueno, chamo método profesional porque utilizar un ficheiro Dockerfile que ten toda a estrutura. Non meten, a mí o que me interesa aquí é que entendades esta situación de aquí, que sepades como crear imaxes, pero isto a mí non me interesa. Realmente o que vai facer é o mismo que estamos facendo nós por línea, vale? Apt o de sempre, instala, Apache, meter utils, copiar ao directorio, expoñer o puerto 80, bueno, decir como ten que arrancar, etc. Entón, puxemos aquí tamén unha sintaxis que creo que xa utilizamos máis veces. Con Docker CP permíteme copiar archivos entre a máquina física e o meu container. E ao revés tamén, desde container para fora. Con Docker Stop paramos o container, con Docker RM borramos o container. Vale. Ben, deixamos aquí isto entonces. Saúdos.